O Barbanza vivirá unha fin de semana de ciclismo grazas á Volta ao Barbanza a Orixe, patrocinada pola Mancomunidade Barbanzarousa. Disputarase entre o 9 e o 10 de abril e contará con 150 participantes de 27 clubs de toda España e Portugal. Vienen 25 clubs, tanto portugueses como españoles, de los más punteros, con un pelotón de más de 140 corredores y nada, esperamos que haya un espectáculo muy bueno el próximo fin de semana. Dividirase en dúas etapas de 97 e 86 kilómetros respectivamente, a do sábado entre os concellos de Boiro e Rianxo e a do domingo entre a Pobra e Ribeira. Esta proba consiste en dúas etapas de 97 kilómetros e outra de 86 kilómetros. A etapa do sábado terá a saída de meta en Boiro. Pasarán por Cespón, Taragoña, Rianxo, Montepalleiro, Vexo, voltarán por Taragoña cara a Boiro, encima de Vila, subirán a Espiñeira. Virán por Goiáns e pasarán por Meta. Darán dúas voltas a este circuito hasta completar os 97 kilómetros. A etapa do domingo será con saída de meta do Concello da Pobra. A saída será da Plaza Maior, xunto a Alameda, estará prevista para as 10:30 da mañán, donde a carreira sairá neutralizada polo Paseo do Areal, dirección Cabío, donde será a saída da carreira da saída lanzada. Irán cara ao Campiño, pasarán por Ribeira, Castiñeiras, Aguiño, Couso, Carreira, pasarán polo Vilar, irán cara a Artes, Bretal, virán cara a Oleiros, subirán Moldes e volven para a Puebla. O presidente da Mancomunidade destacou a importancia de seguir promovendo eventos deportivos vinculados ademais á ruta xacobea emerxente a Orixe que discorre pola comarca. Unha das liñas estratégicas que nos temos marcadas desde fai tempo pois é o apoio a grandes eventos deportivos que teñen ese retorno de que a xente que nos visita vai a coñecer o paisaxe da nosa comarca, vai a coñecer pois todos os recunchos que teñen ese tremendo valor desde o punto de vista do patrimonio natural e cultural e que, polo tanto, teñen ese efecto de retorno despois. Eso se ten comprobado en moitas probas deportivas.